inventaremos unha nova receta. E se nos queda ben feita, que botamos sabor, gañaremos o premio Master Comellón. Ti confía en mí, Tomás. Ti esa que mellora máis. Sí. Coas froitas da miña casa Sí. é un pouco de chocolate, avantá. Sí. As mellores plantas de cacao están na illa de Santo Tomé. Aí. E chegar ali, moi difícil. Che é! Ai, que non sei sair de aquí. Ah!